Toc, toc. Estamos chegando. Que tal dormiu o marqués, Mellor ca un cura. Ademais, como é verde, dá menos reparo. Claro. Dame a man. Epa. Ah, que está bonito, De película. Parece grave isto, Grave vai ser como no xulgado non lles guste. Unha caridade por Santa Marta. Xa che teño dito que Santa Marta está máis por aló. Por aquí son máis de San Roque. Sí, pero Santa Marta soa mellor. Alá ti que coñece o negocio. Volves mañá. Non sei. Teño que entregar isto no xulgado. Oes, de verdade que che parece bonito? Se eu foso morto, non deixaba que me enterrasen sen antes felicitarte. Ai, sí, de verdade que sí. Es un tío grande, Agustín. Foi idea miña, sabes? Sí. Sí, tanto insistín que o patrón deixoumo pintar así. Pero, ai, Manolo, se non o queren, teño que pagalo eu. Mais se perdeu en Cuba, home. Sí, home, sí, pero Cuba é Cuba e eu... Deixote, que hoxe hai feira e teño moito traballo. Non convén que nos vexan chegar xuntos. Ben, adeus, Manolo. Adeus, Manolo! Adeu. Oi, Manolo! Ei, Ven acó, empúxame! Bótame unha man! Dalle, dalle, Manolo, veña! Gracias, Manolo! Adeus! adeu. Adeus, que che vaya ben cos de Santa Marta! Adeus! ¿Qué tal la viaxe? Moi ben, gracias. Moi ben. Xa estás aquí. Hola. Ahí baixa, ahí baixa. Cuidado, cuidado. Este é o que? Este é o que... Veña pra casa, coño! Boa, Rafael Guerra, perito executor do Ministerio de Gracia e Xustiza. Amigo! Diga. Rafael Guerra, titular da zona noroeste do Ministerio de Gracia e Xustiza. Ah, vostede o que... Que é isto? Unha caixa verde? Gústalle. Que se me gusta. É unha revolución. Nunca vi nada igual, nin sequera en Madrid teña unha cousa así.
como é para o axustizado e el non pode poñer reparos, se esta lle gusta a xente, podo servilas máis alegres, amarelas, encarnadas, mesmo coas dúas cores nacionais, para autoridades e militares. Así non lles hai que poñer bandeira por riba, que sempre é un gasto. Moi ben, home, moi ben. Trátame de ti. Home, ao cabo somos colegas neste negocio de auxiliar a xustiza, non? Como vostede queira. Se non hai que pagar... Así que verde, eh? Sí. Necesito unha pensión para esta noite. Levas? Sí. Moi ben. Suba. Vale. Señora. Señora. Oiu, agora co lembro. Eu creo que a Moure, des que lle morreu o marido, pechou a pensión. Coiro, entón por que te han posto ese cartel? Por amolar, as mulleres xa se sabe. Ben, se non hai camas non te preocupes. Seguro que a mí me fan un apaño. Ai, sí. E por qué? Hecho bo que ten traballar pro Ministerio de Gracia e Xustiza. Ai, xa. A xente tenche un respeto, sabes? Xa. Xa verás. Sí. Señora, Aquí non se dá pensión máis que a clientes estables. se o Ministerio de Gracia e Xustiza lle parece pouco estable... señora, pero... Biches iso? Mire, aquí ao lado hai outra. Ah, sí? É máis barata. ¡Misión oficial! ¡Aldea de ignorantes! Non saben o que o respeto a un servicio público. E digo eu, por que non vai vostede ao cuarteliño? Sendo como é unha autoridade... Ademais, iríalle gratis. Perfecto. Es un tipo con ideas, ti, eh? Temos. Hola, boas tardes. Boas tardes. Son Rafael Guerra, perito executor do Ministerio de Gracia e Xustiza. Verá, anda buscando unha habitación para dormir. Non sei que coiro pasa nesta vila que non hai maneira de topar unha habitación libre. Igual está todo ocupado. Coa feira... Igual é que non se respetan as institucións. Vamos, digo eu. Vale, vale. Pase. A ver como nos apañamos. Mouriño! Acompaña a este señor adentro. Que se acomode por aí. Señor... Oíu? Aquí non se pode parar. Peña, carretera! Sí. Mire, cando abren aquí? Ata mañá ás 9 non lle abren. Ata mañá ás 9. Ben, pois se non me pagan, a ver onde durmo eu esta noite. A ver, caso en... Perdón, non te me vayas, Raya.
non chores, home, que isto non doe. Non doerá, pero dá unha aprensión. A aprensión non importa, meu fillo. O que importa é o arrepentimento. Fillo de Ti limpaches algunha vez as orellas? unha. E ainda o lembro. Pois isto aínda doe menos, home. Carallo, se o fos así, podíamolo cambiar. Pois cada un ten unha misión na vida e ten que cumplila ata o final. Verdade, padre? Naturalmente. Non. Ponte quieto, coiro. Dame a súa palabra de que non me vai doer. Claro que non. E ademais van te enterrar unha caixa verde. Ego te absolvo in nomine Patri et Filii et Spiritus Sancto. Amen. Espichou. E non me felicitou. Señora... Señor alcalde, o ministerio terá as mellores referencias deste acto. Moi ben, moi ben. Estivo todo moi ben organizado. É todo moi rico, eh? O Semón está pouco curado. O chourizo está caralludo. Unha vez asusticei en Salamanca a un tipo de Zamora. Vaya, perdón. Pois o cura, despois de recomendala a alma, ofrecille un vaso de viño branco. Saben que lle respondeu? Que o branco lle daba ardor de estómago e que o día seguinte se erguería descomposto. E que só bebía tinto. Agustín, só tinto. Como se o tinto non desardor, eh? Quen é ese tipo? O que trae a caixa? E pintou unha de verde. Saque o fora, coiro! Veña, andando. Vamos. Pero que facedes? Metendo morto. O morto? Deixe. Sáqueme este señor da caixa. Mentres non me paguen, non entra ninguén aquí. Mire, eu son un mandado. Nós xa cumprimos con o noso traballo. Agora é cousa do enterrador, entende? Entende. Pois eu non solto isto sen cobrar. Adeus, bons días. Adeus. Que miran? Cada un gaña pan como pode. Home, Agustín. A propósito, don Rafael, sacou algo de xamón para min? Estaba pouco curado. Sí, pero era de balde. Claro. Vou coller o autobús para aí a estación. Xa, xa. Porque estou ata o gorro desta vila. Sí, Ti sabes como me tratan a min en Valladolid, en Ponferrada? Non lle teño idea. Pois invítame ás mellores casas, Agustín. Xa, xa. Isto é unha aldea de ignorantes. Sí. Pensan que un verdugo a calquera cousa. Xa, ora, perdón. Adeus, moza. Ti biches? Nin me saudou. Sí, sí, xa. Ti sabes como me tratan a min as mulleres en Valladolid, en Ponferrada, ben, noutros sitios? Non? Pois non dou abasto. Veña, vamos. Sí, sí. Vamos.
xeografía. Si, home, que neste oficio se viaxa moito. E convén saber onde estás. Tamén tens que ler a páxina de sucesos dos periódicos. E logo? Tens que te suscribir ao caso. Para estar ao tanto por se che sae traballo. Agora ben, o máis importante neste oficio é a anatomía. Tens que coñecer todos os osos e os músculos do corpo. Principalmente os do pescozo. Claro, claro. Cando te coñecín... Que pasa? Nada, home, nada. Digo que cando te coñecín, comprendín que eras un tipo con ideas. Claro. Pero eu tamén teño que mostrarche algo. Ai, sí? A ver. Mira. Vaya. Mira. E isto que é? Unha corda. Home, non hai máis que vela. Unha corda. Un invento moi antigo que serve, entre outras cousas, para facer lazos. Xa agora. Agora ben, desde hai moito, desde a época dos romanos, a humanidade limitouse a repetir sempre os mesmos lazos. Vaya, que curioso. Os homes inventaron a pólvora, a imprenta, a penicilina, a radio. Pero en materia de lazos non apareceu nada novo desde o famoso lazo gordiano. Entendes? Desde o gordiano, nada. Xa entendo, sí. Pois ben, este invento meu superou o lazo tradicional. Non só é máis moderno, senón que tamén é moito máis eficaz. Xa sei por onde vas. O Santiaguiño. Vaticino como Santiaguiño. En honor ao patrón de España. Un home decente debe ser por riba de todo patriota. Xa. E agora? Xa. Vouche ensinar como funciona. Non, ben sabía eu que andar con verdugos non podía traer nada bo. Non, deixao. Agustín. Deixao. Pero... Deixao. Adeus. Pero, Agustín, sea un momento. Vaite, non quero saber máis. Corre, que se anda España. A maleta! A miña maleta! Veña, home! Que me levas! Espera! Hala, acabouse. Veña, sube, veña. Veña! ¿Sí? Vaya, por unha vez. Non teño remedio. Hala. Amigos. Sí, pero non me poña cousas no pescozo, que non lle me gusta nada. Que non, home, que non. Outra, que hoxe case me matan. Esta ronda a pago eu, Gracias. Gañoche este Volvo tren que xa vou con retraso. Dixo nada.
Sen revanche non che dou a saída. Que para iso son o xefe da estación. Mira, se queres ser verdugo, tens que aprender algunhas cousiñas, sabes? Ah, sí? Sí. E que? Por exemplo, ti sabes que en Italia nos piden título? Non me fodas. E no Brasil, Chile e Argentina non só é unha das profesións máis consideradas, senón incluso das mellor pagadas. Ah, vaya o... Xa está. Voume. Cá. Se saes agora, abroche un expediente que ten papelo. Pero se teño que chegar a Pontevedra con menos de 2 horas de retraso. Ben, ou dá a revancha ou non saes. Por que es amigo, que senón... Agora a revancha non acaban. Hoxe non saímos daqui. Sí, home, sí. Hola, boas tardes. Moi boas. Pois, non sei quen é, pero esa cara soame. Sí, a min tamén me soa. Pero de verdade que vai facer iso por mí? Claro. Ao chegar a Madrid escribo ao ministro. As túas caixas de cores deben de ser regulamentarias en todas as execucións. Sí, verdade? Claro. Claro. É que con esa caixa verde... Natural. Ai, se ti foses inglés. Como? Eu podo ser inglés? Non, non podes. Pero se o foras... Ah, é un falar. Sí, xa entendo. Sí. En España non se apoia o talento. No? Aquí tes esta menda verbigracia. Eu fixen o lazo perfecto. Non hai pescozo que o poida resistir. E como estou? Fodido. Fodido e pasando frío. Un inventor como a min. Coiros, é que sempre estás maquinando en como amolar os demais, home. En Non hai calquera dereito. país daríme un título de nobreza por este lazo. E aquí, sabes que contestou a oficina de patentes a miña solicitude? Ah, pero contestou. Como? Carallo. Rexeitado por falta de experimentación demostrada. Non me digas. Este país non nos merece, Agustín. Non. Falta de experimentación. Pero se estou disposto a lle facer unha demostración ao mesmísimo presidente. Home. Que se dá o caso. Claro. Teño que chegar a Madrid mañá sen falta. Pois eu teño que cobrar e buscar sepultura para ese. Ese? Quen é ese? Pois nada, o axustizado. Ando cargando con el desde o Quítame de xulgado. diante, Agustín! Dá mala sorte volveros ver! Tranquilo, tranquilo. Catapa, non a vai levantar. Es un tipo grande, Agustín. Sí. Nin verdugo nin morto te asustan. A min, o único que me asusta é cha fame. Sabe lo que estou pensando? Que? Podíamos ir xuntos ver o ministro. Ti crees? Sí. Ti levas os ataúdes policromados. Sí. Sí. E despois falas e explicas as túas ideas. Sí, non? sí, sí, sí. E despois, como ti és un tipo decidido, imos xuntos e facemos unha demostración do lazo. Ah. Que che parece? Pois pareceme ben. Ben, Ben. pois logo déixame que cho acabe de demostrar. É só un minuto. Iso non, non quero, non quero. Que non che vai facer dano, son un profesional. Non, iso sí que non, déixate de colles. Pero ti que pensas que te vou a forcar gratis? Eu só fago cobrando. Iso está ben dito, pero... Vai, Agustín, somos amigos ou que? Non me negues esta oportunidade. Pero sen apertar, sen apertar. Gracias, Agustín. Nunca esquecería o que estás facendo por min. Cuidado, que fun operado das anxinas. Non te preocupes. Agora veremos se merece ou non a patente. Sí, pero vai a modo, a modiño. Non te movas. Non me movo. Tranquilo. Tranquilo. ¡Ah! Isto resisto que lle botes. Quieto, coiro. ¡Funciona! ¡Funciona! ¡Para! ¡A fogo! ¡A Que non fogo! se pode descansar en Condenado. paz. Perdón. Eu non o quería matar. ¡Sos un funcionario! Manda carallo, Manolo. Ti metido na caixa. É que facía frío. E o meu corpo xa non che está para estas temperaturas. Xa ahora. Ois, e o que estaba aí, que?
Ese xa non necesita quentarse. Pero que bruto es. Salvaches ma vida, Manoliño. Foi un milagre. Debocha vida, debocha vida. Pídeme todo o que queiras. Pide. Un cocido. Paga un cocido y estamos en paz. Carallo, Manolo. Toma. Terei que contarlle ao xefe que non me quixeron a caixa. E aínda por riba vou ter que che pagar un cocido. Non che deixará facer outras. Escarallouse cho invento, Agustín. Agora, bonita e quentiña sí que é. Ah, iso sí. E se lle poñedes un bo prezo... En España non se apoia o talento, Manolo. No. Ai, se eu fose inglés. Vamos. Veña.